O sindicato labrego galego especificaba hoxe a primeira das protestas do que xa se empeza a chamar a loita labrega en toda Europa. Concretamente, eran produtores de leite da nosa comarca e da zona inmediata a Santiago que se achegaban esta mañá ata unha finca de Santiago para nada máis e nada menos que tirar o leite. A propia secretaria xeral do sindicato, Carmen Freire, falaba moi indignada despois sobre a situación que se está presentando. Decía, entre outras cousas, que continuarán as protestas. No día de hoxe, como viñamos anunciando, as explotacións en Galiza tamén están xa sumadas á folga europea, ás mobilizacións que en toda Europa se están sucedendo desde o día 10 de setembro para denunciar a situación tan grave que se está vivindo, tan de abocarnos a, bueno, pues a ruína, non, e ao peche de explotacións, xa que a día de hoxe os precios que seguimos cobrando non só é que non subirán, sino que desde o mes de xullo, non, que, bueno, será o que recordades seguramente desde a maioría dos medios, non, das últimas mobilizacións masivas, baixaron. Entón, esta situación é algo que, trasladado a toda Europa, é algo que, vivido en toda Europa, significou que, unha vez na historia, hai accións coordinadas, hai unha folga, hai unha revolta labrega, que é como se lle está denominando ademais, bueno, pues desde os medios xa europeos, non? Para que neste momento haxa solucións para a grave crise que o sector lácteo estamos vivindo, aquí na Galiza tamén. E, por tanto, eso significa que os 22 céntimos que a media de explotacións neste momento están percibindo en Galiza, e habendo explotacións que siguen cobrando 18, 19, 20 céntimos, non obrigounos a non poder adoptar outras medidas, máis que tamén sumarnos a estas mobilizacións masivas que en 9 países, xa a día de hoxe, en 9 países en toda Europa, os principais produtores de leite se están sucedendo. Ben, as accións que hoxe na Galiza, desde esta mesma noite ás 12 da noite, van a ter lugar, e que hoxe é o primeiro día, que aquí se concentran as comarcas leiteiras, non, de arredores de Compostela, estou falando da Estrada, estou falando de Arzúa, estou falando de Xallas, estou falando de Ordes, e estou falando da Costa da Morte, fai que os gandeiros e gandeiras que, como vedes, trouxeron aquí hoxe o seu leite que non entregaron á industria en estas cisternas, en estas 14 cisternas que van a esparecer uns 60.000 litros de leite de unhas 300 explotacións. Entón, esta é a denuncia de que aquí non se pode seguir tomándonos o pelo, de que
aquí ten que haber medidas políticas e de que aquí, polo tanto, tamén a nosa ministra, tamén o señor Zapatero como xefe do Goberno do Estado e tamén desde a Consellería, na medida en que teñen que dunha vez por todas poñerse en frente da nosa loita e non seguir obviando que aquí hai problemas gravísimos e non seguir pedíndonos paciencia, teñen que decididamente dunha vez por todas poñerse a dictar ou a participar en estas reunións que estaban importantísimas en toda Europa. Para que? Dos cuestións fundamentais. Primeiro, teñamos un precio que nos cubra costes de produción e traballo. Segundo, teñamos esa modificación tamén da política leiteira que signifique que siga habendo un control da produción a partir de 2015 e que, polo tanto, siga habendo un adecuamento da oferta á demanda. Polo tanto, o que se promoveu desde a última reforma leiteira, ainda non fai prácticamente un ano, que tiña que haber ainda máis produción para entregarlle o leite barato ás multinacionais da distribución e ás industrias, ten que dar marcha atrás. E, polo tanto, reducción da produción en Europa, redistribución desa produción para manter explotacións labregas e precio xusto para o leite. Son esas as reivindicacións que nos unen neste momento en toda unha loita europea, son esas as reivindicacións tamén que todas estas explotacións están pedindo porque se viron abocadas a non entregar o leite á industria e a tomar este tipo de decisión, sendo moi difícil, sendo, unha decisión de moito calado, porque as explotacións todo o leite que teñen neste momento e o precio que están cobrando aínda así o necesitarían precisamente para poder subsistir e pagar as facturas que a diario teñen nas súas explotacións, os créditos, etcétera, etcétera. Pero son ese tipo de situación e son ese tipo de non tomar os gobernos en consideración a crise que nos asola para ter que facer este tipo de accións. Por lo tanto, é o que hoxe, en sucesivos días, porque hoxe se empeza aquí na Galiza con esta acción e continuamente, de xeito alterno, pois mañá serán outras comarcas, pasado noutras comarcas, ou outro noutras comarcas, é dicir, todos estes días ides a ter coñecemento desde todos os medios de que en todas as comarcas leiteiras de Galiza vai haber accións deste tipo, vai haber non entrega de leite de explotacións que están dispostas a facer este tipo de denuncia e, polo tanto, aquí empeza tamén na Galiza, ou continúa, mellor dito, pero empeza tamén o sumatorio a toda esta revolta labrega que está habendo en toda Europa.